¿Sabía usted que situaciones tan cotidianas como acudir a la farmacia, acceder al garaje o entrar en el portal entrañan una dificultad para los vecinos de la Avenida de Portugal? ¿Sabía usted que estas acciones tan básicas constituyen una odisea para los vecinos mayores o para las personas con discapacidad a raíz del caos en la avenida? ¿Sabía usted que ayer los vecinos entregaron en el concello más de 1000 firmas, la mayoría recogidas en apenas 3 días, para exigir un calendario riguroso que ponga fin al desastre en que se ha convertido la obra? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2564 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana y del mundo bajo la mirada de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de la región, cuyo titular principal dice así: el polvo y los obstáculos se quedan a vivir en la Avenida de Portugal. Los vecinos relatan las dificultades de su día a día por la paralización de las obras. Otra noticia refleja la concentración en la ciudad de los vecinos de Agudiña para exigir más paradas del AVE. El diario también señala que la huelga en atención primaria retrasó 2.850 consultas en el área sanitaria ourensana, antes del acuerdo entre Sanidade y el sindicato médico Omega para atender a 30 pacientes por día. La foto de portada es para Félix Revuelta, fundador de Naturhaus y protagonista del Foro La Región, el cual defiende la implicación ciudadana en la política y reivindica el fracaso como aprendizaje del éxito. Para analizar este y otros asuntos contamos hoy co xornalista e xefe da sección de local de La Región, Brais Iglesias. Benvido, Brais. Hola, moitas gracias. Tamén contamos cun dos nosos analistas habituais neste programa, o que foi empresario tamén do sector da construción, Manuel Elías Pérez. Benvido, Manuel. Hola, bons días. E por último contamos co abogado e deputado do BNG no Parlamento Galego, Iago Tavares. Benvido, Iago. Hola, hola, Sena. Sin más demora, arrancamos con el primer tema del día. Se llaman Orlando García, María del Mar Canal, Eugenia Díaz, María Cortiña. Son nombres publicados hoy en La Región que responden a rostros que podrían ser perfectamente los nuestros. La coincidencia entre ellos, el rasgo unitario, es que viven o trabajan en la Avenida de Portugal, la arteria de Ocouto, donde, según su relato, las ratas se han convertido en un viandante más y la cochambre también llama a la puerta. Cuestiones básicas como ir a la farmacia a por el ibuprofeno o el Sintrón, entrar en el garaje o acceder al portal con la bolsa del súper suponen una dificultad para los vecinos y una odisea para los mayores o para las personas con discapacidad. Los 70 comercios afectados resisten como pueden la pérdida de clientes y de proveedores sin la más mínima compensación. Pasaron 10 meses desde el inicio de una obra que está parada por un concello que no paga las correspondientes mensualidades a una adjudicataria en preconcurso de acreedores. El lunes los vecinos tomaron la plaza de Ocouto para protestar y ayer registraron en el concello más de 1 millar de firmas para exigir cómo, cuándo, quién y en qué plazos se va a finiquitar este desastre. Brais Iglesias, xefe de local de La Región. Ti tamén eres veciño do Couto. Eu tamén son veciño do Couto e nacín e criei na Avenida de Portugal, a que vou prácticamente todos os días. En que número? Que dicir da Avenida de Portugal agora mesmo? Pois aquilo parece unha zona en guerra, non? O problema, o que máis temen os veciños, polo que eu falo, é que non haxa solución. Eles xa están pensando en que eso pode dilatarse 2, 3, 4 anos. Non creo que sexa así, porque entendo que, polo que eu sei e puiden investigar e polo que me din,
o Concello está intentando, como primeira opción, a opción máis inmediata, que a empresa deixe a obra, ceda a obra, que Manuel Elías nos pode explicar como funciona eso, porque non sei como entende, pero é a opción que baralla agora mesmo, que a empresa que non cobrou e está en preconcurso de acreedores poida ceder a obra a outra empresa, e que outra empresa se quede con marrón, porque ese é o problema que vexo nese momento. Non sei se Manuel Elías nos podría explicar como funciona ese procedimento, porque é o único que agora mesmo o Concello baralla, porque o seguinte sería facer a obra de emerxencia, pero claro, os técnicos non o ven claro, porque habría que justificar porque é unha obra de emerxencia, e para iso entendo que sempre debería contar con que a empresa renunciase tamén á obra, non? Porque é a adjudicataria. Entón, hai unha maraña aí que é moi complicada de solucionar neste momento. Como viven os veciños? Pois, dixeches nomes aí, case todos me son coñecidos. Orlando, que falabas de Orlando, que é o meu mecánico, de feito, e contábame o que leva vivido todos estes meses. Chegoume a contar que quedou encerrado no seu propio taller porque os obreiros deixaron a obra cunha franxa ali, unha zanxa aberta que non podía salir. O sea, o que se está vivindo ali, a verdade é que hai que ser veciño para velo. En realidade, na casa dos meus pais, é que o problema é en que estado está a obra, porque canto queda para rematar a obra. No tramo da casa dos meus pais, digamos que sería a máis cercana a Marcelo Macías, non se ten feito nada, ainda non se fixo nada, e leva un ano ca estrada cortada, e ainda non se empezou a obra, e leva un ano ca estrada cortada. Entón, a xente pregúntase xa non por que a empresa abandonou e todo o que pasou, e por que o Concello non fixo prevención, senón cal é o cronograma que manexa o Concello nas obras, porque neste caso, que é a obra máis importante nunha das grandes arterias da cidade, parece que non houve cronograma ningún. Eso é a impresión que teñen ali os veciños. Manuel. Bueno, vamos a ver, según o que eu podo ver aquí, hai unha empresa que evidentemente se presenta a un concurso, supoño que con outras empresas máis, aparentemente esta empresa é a máis económica no seu programa. É evidente que para presentarse a ese concurso esta empresa tuvo que presentar primeiro unha documentación, despois ven o técnico, que o primeiro que se abre é a parte documental e despois a técnica, non? Donde ven o precio e iso todo. Eu me imagino, non o sei, de que esta empresa presentou os seus avales, presentou o que está corriente na Seguridade Social, que é un documento que hai que presentar, e que está tamén con Hacienda en unha situación, digamos, legal, vale? Entonces, ante eso, evidentemente, cualquier grupo que esté no Concello, eso, aparentemente, eso está ben. Non ten por que entrar se hai un pre-concurso, que eso non se ten por que saber. Evidentemente é moi difícil, porque é un pre-concurso, non un concurso de acreedores, sino un pre. Quero dicir que é unha situación de que a cousa non vai ben. Pero eso non ten por que entrar o Concello, mientras os documentos que ele atestigua ali que está ao corriente en todas as cousas está ben. Bueno, sale adjudicatario. Entonces sale adjudicatario, co precio parece ser que é o máis económico, e pumba, empeza a traballar e ao parecer ese pre parece que se vai complicando cada vez máis, e cos retrasos que o mellor o Concello debe das facturas, non só desas, senón o mellor ten un bagaje de falta de liquidez que xa se ve que hai ou que non lle pagan ou non lle pagan. Agora, aparentemente, se eu sigo un link unha vez na prensa... Perdona unha cousa, Manuel, agora vou ao tema. Unha pequena matización. No anuncio que publica a empresa na región, hai 15 días, onde informa, é unha cousa moi pouco habitual, onde informa a ciudadanía que para as obras, porque o Concello non lle paga dende novembro, nese anuncio informa de que aparece amianto no subsuelo da obra e que esa situación improvisada corre a cargo da propia obra. Retirar o amianto
sabemos que non é doado e que é caro. Non conocía E esa que caro, información. non, eso publicouno nese anuncio a propia empresa. Aparece amianto, esa situación improvisada que non estaba reflexada no contrato, non se sabía desa situación, e a propia empresa que se fai cargo desa retirada, todos sabemos o que supón retirar o amianto. Correcto. Eso, unha pequena matización, unha pequena Sí, matización. non, está ben, eu non conocía eso, é unha cousa técnica, que como verás, non sei como é que estaba aí ese avianto, non o podo saber, non? Como cando pasou aí en Gomufarca que apareceron cando veu a riada aquela levou e resulta que moitas das casas estaban sin conectar, co cual xa viches o que fixeron aí esa obra, que parecía unha obra do Escorial, porque houve que conectar outra vez as casas, bueno, un Cristo, bueno, se hai ese tema, pero, según tú me dices, eles agarran e dicen que é por o pago la quiebra. Vamos a ver, desde o meu punto de vista, dicir eso é que verdadeiramente ten o que se chamamos nós nunha empresa pouco pulmón. Quero dicirse, eu podo dicirche a ti que nas contratacións co Estado, incluído os concellos, un pago con unha frecuencia de 4 meses atrasados é o normal. Se non estás capacitado para eso, o primeiro é non presentarse a un concurso. A ver se me entende. O pago ao mes non, nunca. Eu en 35 anos en isto nunca se pagou. A min este concello que tuve en contratos con el, co concello de Ourense, cos anteriores, porque eu desde que está este home non estou, o mínimo que me debían eran 6 meses. Con protocolos e cousas, iba a salir 20 veces, non había maneira. Entonces este señor, por o que se ve ese pré-concurso, estálle facendo daño, non ten diñeiro, estará, supoño, tratando de salir da situación. Como arregla? O que dice Brais? Si el dimite e hai unha empresa que se faga cargo diso, pero, ojo, tense que facer cargo co mesmo precio e con todas as consideracións que este señor puso na súa oferta. Si eso se pode arreglar, entonces isto podes arreglar nun tempo prudencial, chamémoslle prudencial. Se non se lía con que este señor presente o concurso de acreedores, que todo eso, hai que un abogado sabe o que é, eso todo trae unha serie de tempo para facer todo eso, inda que despois o administrador concursal no seu momento poda acabar esa obra, porque ten o poder para acabala. Se cobra todo o que sea e recolle todo o que haya desa empresa. Esa é a situación que hai agora. En este momento, e as solucións que se pode. Se a empresa dimite e hai unha empresa que se faga cargo, realmente isto pode solucionarse en pouco tempo. Non hai duda que un ten que apoiar a xente que, vamos, me parece ben que salgan a calle porque é un motivo de presión para que empecen a darlle a cabeza para que isto se solucione e a ver se soluciona. Eu teño que dicir que realmente eu non lle vexo demasiada culpabilidade en este caso o Concello. El deu unha oferta e isto saliu mal. Non é a primeira. Non é a primeira. A ver se me entendo. Pero non se podría achacar, polo menos o Concello, que ves unha falta de previsión, porque esta empresa leva desde agosto, que de feito creo que foi o Bloque o que o dixo, non? Que en Madrid presentaron o xulgado mercantil, informara desta situación. De que estaba en pre. Pero que desde setembro está nesta situación. Desde setembro de que ano? O alcalde, desde setembro de 2025. Xa que a obra en marcha tal, estaba en preconcurso de acreedores. E a información é pública. Vina eu, a raíz do que dixo o BNG, vina eu en 3 minutos entrando nunha plataforma desta que ves as empresas de forma gratuita, sen registrarme sequera, podo ver que a empresa está en preconcurso de acreedores. O que eu pregunto e digo á ciudadanía é ninguén no Concello, pero a obra xa estaba adjudicada. A obra estaba en marcha xa. No, xa estaba en marcha. Sí, xa estaba en marcha. Había problemas porque, como veciño... Xa me entendes. Tamén te digo, como veciño, que a obra non iba ben, xa é de hai moitos meses que se ve. Poucos obreiros, houve varios paróns... É evidente. Eso xa se vía que algo pasaba. Algo pasaba. E a miña pregunta é, ninguén no Concello, non digo xa a nivel político, xa tamén a nivel técnico, ninguén visila como está a empresa adjudicataria, se hai algún problema, non sei. Eu
Claro, Nego-me a crer que non o souberan, que xa, é un problema. eso desconocémolo, Claro, porque a adjudicación o mellor foi correcta e a sí, no, situación non hai da dúbida. empresa foise complicando cada vez máis. E xa se podo dicir, un empresario trata de salir como poda de unha situación destas. Está claro que unha empresa ten que ter músculo, como tú dís, e que 4 meses quizás non Eu creo que o Concello aprenderá... ten que ter unha responsabilidade, como se di agora, in vigilando, non? Bueno, deixemos falar a Iago Tavares, que xa, Iago. No, eu o primeiro que quería chamar a atención é sobre, isto non é nada novedoso, e non estamos falando dunha obra transformadora na cidade, estamos falando dunha obra nunha arteria importante, sensible, por tanto hai que ter cuidado, pero unha obra realmente de humanización. Non sei cal é o plazo de execución, 20 anos, como todas as obras en Ourense. É dicir, e aquí hai unha xestión nefasta. Falamos da Avenida de Portugal, que é unha arteria importante, pero falamos de Pena Cornelia, podemos falar da Praza de Bastos, calquera obra. Aquí en Ourense parece que o plazo de execución son 20 anos. E isto ten consecuencias, e ten consecuencias para a veciñanza. Eu teño un irmão tamén que vive aí en fronte. Ten consecuencias para os negocios, porque perden clientela, e alguén terá que responder, porque o plazo de execución seguramente está excedido en varios meses. Alguén ten que responder, porque estamos perdendo calidade de vida para a veciñanza e despois tamén para os negocios. Hai negocios que mellor non teñen tampouco ese músculo como para poder aguantando. E isto é a responsabilidade de quen? Do titular da obra. De que o titular da obra que é o Concello e que xestiona moi mal esas obras. E despois tamén pode haber outra máis perda de, creo que 1,5 millón de fondos europeos. Non é a primeira tampouco. Isto non é nada novidoso. É o que nos está pasando nesta cidade. Despois, solución para a empresa. Bueno, vamos a ver, vamos a entender que a adxudicación foi lícita. E a adxudicación, se é lícita e regular, e parece que eso non está en cuestión, entonces nese momento a empresa tería unha calificación como para poder facer a obra e unha solvencia, etc. Pero bueno, eu creo que a entidade o poder adxudicador tería que velar por o cumprimento dos prazos, porque os cumprimentos dos prazos é un elemento esencial do contrato. E se os plazos non se están cumplindo por causa da empresa, calquera que fora a causa, o preconcurso non é causa de resolución, pero entonces tería que resolver o contrato e que pase outra. Si eso é a imputa responsabilidade da empresa. Outra cousa é que o Concello saiba que a culpa é súa e non da empresa. Iso tamén habería que analizar esa cuestión. E despois, efectivamente, se non cabe a resolución do contrato e a adxudicación, algo que tampouco foi moi novedoso. Desgraciadamente, dentro desta distopía que vivimos, na situación de pandemia, aconteceu. De empresas que non puideron adxudicar, resolveuse o contrato, adxudicouse vía emerxencia e adiante. Exacto. Claro, outra cousa é que, bueno, dentro das posibilidades, pois se é posible a cesión de contratos, se está xe... Vale, esos son solucións, pero o problema é que dende hai moitos meses, eu diría, como falaba antes Brais, anos, as veciñas, e digo, o tecido productivo tan necesario en Ourense e tan maltratado en Ourense está padecendo inoperancia do Concello. O Concello non simplemente está para facer memes e faltar ao respeto no pleno do Concello, non? Está para xestionar recursos públicos e o está xestionando fatal. E as consecuencias, repito, porque estou indignado porque vexo que non só que é importante o que dicías da farmacia, do benestar da cidadanía, que non pode ir, é que se están cargando os negocios. 70 comercios implicados nesta situación. E me imagino que haberá que responderlle, porque eles non teñen a culpa da mala xestión do Concello. Entón, creo que o Concello podía incurrir tamén responsabilidade patrimonial frente a estas autónomas e pequenas empresas que veñen comprometidas a súa viabilidade. Sí, a la región percorreu a rúa, hai 70 comercios implicados nesto, 70 comercios que o que nos din, o que dixeron o xornal, pérdida de clientes, pérdida de proveedores, de momento, sin ningún tipo de compensación, porque aquí estamos falando dunha construtora en preconcurso de acreedores, pero os outros 70 comercios, que pasa con iles? Cal é a solución que se lles pode dar? E despois outra cuestión, nadie informou a nadie. Unha das cousas que se queixa a veciñanza en que durante todos estes meses, que moitos meses non vían prácticamente a ningún obreiro,
nadie se dignou a ir ali a montar unha asamblea, unha pequena reunión para explicarlles o que estaba pasando. Enteráronse por un anuncio de la región. Eu penso que isto é algo inaudito no mundo. Eu non sei se algunha vez viches que unha empresa constructora acudira a un xornal para informar de No, que é a primeira vez. Evidentemente, esa empresa ten os camiños cerrados, non? Con esa forma de actuar. É unha forma de actuar que non ten, vamos, non a vin nunca unha empresa, salvo que esa empresa queira xa desaparecer. Eu non... A carón destas entrevistas na páxina 2 do xornal de hoxe, Brais publica un artigo que se chama La ciudad de las vallas infinitas. Nel é unha crónica na que recolle unha cronoloxía de obras interminables misturada con espantadas de empresas constructoras que van dende a Avenida de Portugal, o Xardín do Pocío, Alejandro Pedrosa, que tiña que estar rematada en outubro, Pena Trevinca, que é unha obra que en teoría tiña que estar rematada hoxe, o plazo que deu o Concello. Por certo, Pena Trevinca, os veciños informaron o Concello en novembro cun informe no que xuntaban fotografías na que se vía a circunferencia da grieta, que despois veuse abaixo por culpa das borrascas 3 meses despois. Brais. Sí, un momento, polo que falábamos antes, que volvo a dicir, desa cadea de mentiras, non? De que non se informa a veciñanza. Eu publiquei tamén na región que a proba irrefutable de que o Concello sabía o problema da obra, que no informe que lle envía en outubro, o 31 de outubro, o Ministerio, para justificar como vai a subvención dos Next Generation, di que a obra, que tiña que estar rematada a 31 de decembro, pois nun informe remitido a 31 de outubro, 2 meses antes, di que a obra está a un 28% de execución. É dicir, é irrefutable que o Concello sabía perfectamente que a obra non iba ben. Por lo tanto, por que os veciños, os comercios, como acaba de decir Xaime, non se desinformou en ningún momento de que había problemas? Ese para min é o kit da cuestión desto, non? É o que se queixa a veciñanza, sobre todo, de que ninguén lles dixo que estaba pasando cando vían que non había obreiros e que a obra non avanzaba. Sobre os plazos, sobre que, bueno, do artigo que publicaba hoxe, non? De como, bueno, é que o que pasou na Avenida Portugal, a xente mellor non se acorda, pero xa pasou uns metros máis alá na Rúa Vázquez Núñez da Carballeira, a que sube para a Carballeira, que os obreiros abandonaron a obra, ano 2022. E abandonaron a obra dicindo aos veciños que non cobraban. E tamén se parou a obra, estuvo meses e meses parada, acabouse. En Rabo de Galo, que por certo foi esta mesma empresa, tamén se abandonou a obra, fíxose mal a obra, os veciños recolleron firmas. Quero dicir, é unha constante, non? Estamos vendo que algo pasa ou alguén non está facendo ben o traballo, se isto xa está pasando moi habitualmente. Sobre o de Alejandro Pedrosa, tamén tiña que estar rematada en outubro, non? É outra das arterias principais, os veciños están moi preocupados. Eu comprendo que esas obras, pois claro, os prazos casi nunca se cumpren, non? Eso é... Sábelo tú ben. Sí, a ver, os prazos dunha gran obra, podes dicir 8 meses, sempre se val. Pero neste caso, que hai fondos europeos en xogo, perdón, habería que estar máis vigilantes e sobre todo, eu creo que dar explicacións á cidadanía. E que neste Concello xa non é só que os medios de comunicación non nos den respostas, porque se eu lle pregunto ao Concello, envíame unha mensaxe de que van por orden directa do alcalde, non se che facilita información, que eso xa é cuestionable, pero que os ciudadanos tampouco lles din o que está pasando. No Pocío, no Xardín do Pocío, outra obra que tiña que estar rematada en febreiro, bueno, hai prórrogas, pero que foron os veciños os que tuveron que dicir e alzar a voz de que se estaban cortando especies arbóreas que o proxecto non recollía. E o Concello negouno ata que no pasado pleno, non sei se foi a preguntas do bloque, creo que sí, dixo que sí que é certo que se cortaron árbores ali a esgalla, pero porque o dixeron os funcionarios que había que cortalos, que el, que culpa ten el. Entón, quero dicir, eu non entendo o sistema de información deste Concello, é completamente surrealista. Esa é a miña opinión, o sea, vivimos no... Manuel. Bueno, eu dixen o que dicía. É evidente que as obras é un desastre, non?
falamos de todo eso, pero tamén podemos dicir, ojo, podemos dicir que aquí non sei o que tardará, nin o que tardará Pedrosa e noutros, pero aquí hai unha obra, co cual me gustaría que os ciudadanos saliran á calle como outro día, que é bo eso, é bo presionar. Quer dizer, non consiste en votar cada 4 anos, non, hai que presionar, hai que falar e hai que pedir responsabilidades porque son os nosos cartos e administran os nosos cartos. E a min eso estou moi de acordo. Pero é que é unha obra que nunca se falou dela. Vamos a ver. O plan directorio da residencia, que é da Xunta, foi presentado fai 18 anos. Vale? Xo digo porque teño todos os papeles eu na casa. Fai 18 anos e debemos de estar de ejecución, eu calculo un 20 ou un 25%. E esta ciudad non dice nada deso. En ese período de tempo, hai que en Galicia fíxose. O Álvaro Cunqueiro, o de Lugo, hospitales novos. Fíxose unha cousa parecida, pero non tan grande, no Juan Calarejo, todos esos están terminados. E o Hospital de Pontevedra. E é que en Ourense non levantamos a voz ante un desastre como ese. Faloche así, 18 anos. E vas á residencia e entras en eso todo que era o maternal e todo eso un desastre. Quero dicirse que isto é un auténtico Cristo. E esta ciudad, pois non reacciona. Home, gustoume que reaccionaran agora. Sí, señor. A Avenida de Portugal. Eu tamén nací nesa Avenida de Portugal. Que che parece? No número 19. E vivín hasta os 18 anos. Vivín hasta os 18 anos, unha Avenida de Portugal que comprenderás non había casi nada, non? Había moi poucos números, bueno, había cousas, estaba a fundición do Pedro Santos, aquela lía, bueno, unha serie de cousas. Ali pasei a miña infancia. Pero, xa che digo, é o que tú tes razón. Agora, aquí, o que hai que mirar, hai unha protesta importante, hai unhas firmas importantes, salir do petote. E é o que hai que dicir ao Concello que salga o antes posible porque está traendo unhas consecuencias moi importantes pa xente que habita ali, os negocios e todo. E despois falaremos cando saca... Ojalá o fagan o antes posible porque o que iba a ser un bulevar estáse convertindo nun desastre. Esperemos que se arregle o antes posible, pero eles sabrán o que teñen entre mãos. Tú dices... Iso que dices, a mí tamén me chegou esa información, que están tratando de que o deixe para que outra empresa se faga cargo. Pero sabes o que é máis triste? Que eu, cando estabas falando, bueno, fixetes así con certa intriga e tal, da obra, eu creo que todos podíamos estar pensando en unha obra en Ourense que levase 20 anos ou 30 pendente de execución. Tú falaches do plan director del Chúo. Pois eu estaba pensando no arqueolóxico. Seguramente vos podíades pensar en outro, porque isto é un auténtico desastre. É dicir, todos ten unha cabeza. E despois escoitas e dices, bueno, o AVE Ourense. Non, o AVE non chega a Ourense. Está todavía en Taboadela. A estación do AVE. Claro, a estación do AVE é indignante. Eu, dentro dun rato, terei que ir a recoller a miña filla. Bueno, xa é un auténtico despropósito. Collo, é moito o tren. Despois falamos de outras infraestructuras así, a que conecta co polígono. Onde estamos? Non chega o polígono. Remataron aí na Nacional 525. E iso é o noso Ourense. Por iso, me parece ben que temos que reagir como sociedade. Porque temos que ser conscientes de que a decisión é tamén a responsabilidade finalmente nosa. É dicir, de ter este goberno municipal ou esta xunta ou este estado é noso, Nós tamén, se queremos esta cidade, temos que potenciar, bueno, xente que faga cousas diferentes e que teña ambición, porque o mellor, por iso eu iniciaba dicindo que estamos a falar de obras, bueno, que non cambian a estructura da cidade. Non estamos falando de algo necesario, por exemplo, como o soterramento do Otero Pedrallo, que algo que dices, bueno, pois si vai a supor un cambio na estrutura desta cidade ou incluso na contorna da Alameda, etc. Non, estamos falando, bueno, de pequenas obras de humanización, con todo o respeto, porque é unha obra, tanto unha como outra, Pena Trevinca, como esta, que, bueno, pois son arterias sensibles.
e vemos que son chapuzas e que perdemos subvencións, recursos e que, ainda encima, prexudicamos moito ao benestar da cidadanía e dos nosos autónomas e PEMES que xa teñen bastante mérito con abrir a persiana. Porque aí hai un problema. O teu taller, o mellor, ten problema para que os coches circulen e podan entrar. E se está así moitos meses, igual nos estamos cargando ao noso tecido productivo. Sí, mira, para rematar, que vai ser noso tempo, e aproveitando a presenza de Brais no programa, que ademais é o autor dunha información que, bueno, o mellor o cidadán tamén conviña que o soupera, Facenda colonxelou a Ourense no mes de marzo por cuarto mes consecutivo os fondos estatais correspondentes ao Concello, levando a cifra total inmobilizada a máis de 10,7 millóns de euros. Pero para que vos fagades unha idea, os fondos considerados a Ourense supoñen 86% de todos os fondos retidos no conxunto de todas as cidades de España. A segunda cidade, ou por chamarlle cidade, ou municipio máis afectado por estes fondos retidos é Cubelles, en Barcelona, con 339.000 euros retidos. Ourense, 10,7 millóns de euros retidos, a segunda cidade ou municipio con máis cartos retidos, Cubelles, Barcelona... Está con Millán de Vacas, poderlo aí, que puxen como curiosidade. Sí, en Millán. Pueblo de 8 habitantes. Está Ourense e aldeas de 8 habitantes entre as listas de a min, este dato, eu insisto moito nesto de Facenda, porque me parece alucinante. E aí tamén... Isto por que ocorre, Brais? Por que non reteñen estes cartos? Reteñen os cartos porque hai que enviar a Facenda as liñas fundamentais do orzamento do ano seguinte. Mais alá disso, técnicamente, non sei nin como se fai, sei que teñen que facer os técnicos, teñen que avalar o interventor, e tense que subir o programa do Ministerio de Hacienda, no que se poñan as liñas programáticas do orzamento. Pero máis alá de que nos metamos en que hai que meter, hai que preguntarse por que é o único lugar de España que non o fai. É a única cidade de España que ten retidos os fondos, leva 4 meses. O Estado, bueno, chámase participación nos fondos do Estado, non? O Estado reparte por habitante, por tal, diñeiro a cada municipio, a Ourense creo que toca de media 3 millóns ao mes, ou 4 millóns de euros ao mes, e Ourense leva desde decembro, xaneiro, febreiro e agora marzo, sen cobrar. É o único municipio no réxime de cesión, é dicir, das cidades, grandes cidades, que ten retidos os fondos. Eso sí que daba para que a xente saíse á rúa a preguntar, pero por qué? Se non ocorre en ningún lugar. Os asesores estarán sin cobrar. Pero eso tendrá que explicar tamén o interventor. Que pasa? Claro, por que está retiñido? Todo o mundo ten por que non fai a súa labor? O alcalde, ás veces que pasou outros exercicios, dixo que era culpa dos técnicos que andan uns contra os outros, sempre, eu sei que sempre é culpa dos técnicos. Pero, coño, alguén terá que vigilar, que dicir, que pasa? É a única cidade por fondos retidos. A mí pareceme un escándalo. Hacienda é así. Bueno, xa estamos fora de tempo, fomos 3 minutos, pero bueno, creo que o programa deu bastante de sí. Até aquí en portada, lembren que mañán, que poden seguir minuto a minuto que acontece na nosa cidade, na nosa provincia, no mundo, que tamén está bastante revolto, non só Ourense, na web de la región, laregion.es. Agárdolles aquí, mañán, ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.